Teixeira, cal é a raíz cuadrada de 1089? 1089, moi boa pregunta, compañeiro. Imos mirar. Pois é 33. Moitas gracias, moitas gracias. Hola, Lamelas. Imos empezar con un novo tema. Pareceme ben, pareceme ben. En mi clase no se habla gallego bajo ningún concepto. Aí sí? Pois imos falar co director. Boa, director. Boas. Boa, director. Moi boas. Contadme, que aconteceu? Boa. Bueno, pois iso foi o que aconteceu. Bueno, visto o acontecido, terei que tomar medidas, xa que neste centro non se permite ningún tipo de prexuizo e moito menos de parte do profesorado ao alumnado. Así que, Antonio, salga da aula, por favor.